O Partido Socialista non se rende e anuncia que dará a batalla por reter a presidencia da Mancomunidade do Salnés. Antes de nada, presentarán medidas cautelares que paralicen a celebración do pleno da moción de censura previsto para dentro de 10 días. En mancomunidades que non regulan os seus estatutos a moción de censura se ten dado a batalla e nós a vamos a dar. A nosa idea é dala, xa temos falado os alcaldes, os meus compañeros que están aquí hoxe comigo, de que o vamos a intentar. Non sabemos se nos van a dar a razón efectivamente, porque é unha cuestión controvertida, pero que sí que o vamos a facer. A tamén a alcaldesa de Meis di sentir pena e lástima pola decisión dos populares, en especial polo papel que xoga o alcalde de Ribadumia, postulado xa como vindeiro presidente comarcal. Pena de ver un alcalde dun concello veciño que lle tiña aprecio como veciño ter que intentar justificar algo injustificable e ademais ocultando cal é a realidade e cal é a auténtica realidade desta moción de censura, que é eso, que estamos a un mes e pico dunhas eleccións autonómicas e que o PP, o Partido Popular, sempre viron a mancomunidade como algo máis alá que un órgano de xestión e de beneficiar os veciños desta comarca e senón como un trofeo que tratan de pasear. Porque di Giraldez non se pode censurar un traballo ben feito baixo a súa presidencia. Demostramos que se fixeron as cousas de outra maneira distinta, sin estridencias, sin estridencias, seguindo unha senda que creíamos que era bo para os veciños e veciñas desta comarca. A presidenta pon o foco tamén na insólita combinación de sinaturas que apoian esa moción. Que nun mesmo documento plasme unha firma Gonzalo Durán con Carlos Vieites, alcalde de Meaño, o cual tacha de principal traidor da comarca do Salnés, do que sempre dixo que nunca ia estar con ele en nada, por un lado me sorprende bastante. A esa engade outra que Vieites comparta documento co líder de Meaño independente. Que Carlos o de Meaño, o alcalde de Meaño, firme un documento no que está ao lado tamén a firma de Aspérez, o seu principal rival no Concello de Meaño, co cual dice que non quere nada, que só hai que ver a prensa cada vez que teñen un pleno e as acusacións que fai este señor hacia o alcalde tamén desde o seu Concello, tamén é cando menos sorprendente. E recoñece sentir rabia por como se xestou esta moción de censura. Chegou a cuajar por reunións en despachos e por compras de vontades. E estou cansada de escoitar estes últimos días que é o que se lle ofrece ao Concello de Meaño para que o seu alcalde e un concelleiro asinen esa moción de censura con quen dixo que nunca, e o dixo en reiteradas ocasións, que nunca iba a compartir nada máis, que é o alcalde de Vilanova. E tamén me dá rabia que se sigan comprando vontades cando un concelleiro supuestamente independiente fai apenas 3 meses votou unha cousa e ora quere votar a contraria. Cree que tanto Aspérez como o Partido Popular teñen que dar explicacións. El terá que explicar e tamén o Partido Popular e incluso o señor Rueda, que é o que lle ofreceron para a esta presidenta terlle exixido a vicepresidencia e agora xa non quere a vicepresidencia, que é o que lle vale, que é o que lle ofreceron para votar a favor do Partido Popular. Eu non o vou a decir, o sospeito, ou igual que o sospeita todos os veciños e veciñas desta comarca.